Que sabes da illa de Cortegada? A illa de Cortegada sitúase na desembocadura do río Ulla, no fondo da ría de Arousa e forma parte do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas desde o ano 2002. Logo, no 2007, pasou a ser de titularidade pública por mor da expropiación forzosa que realizou a Xunta de Galicia. A súa paisaxe actual, cunha especial conservación do seu espazo natural e da súa flora e fauna silvestres, case non ten que ver co que debeu ser a terra de hortas, labradíos, viñedos ou tosais traballada de forma secular polos colonos que a habitaban. Baixo réxime foral, como forma de cesión do usufruto da terra, os insulares tiveron que pagar as rendas durante séculos ao mosteiro de San Martiño Pinario de Santiago de Compostela como o detentador do directo dominio e tras a desamortización de 1836 aos novos propietarios ou rematantes das posas públicas que se materializaron nas vendas xudiciais conservadas ata hoxe. A través de diversas escrituras notariais de vendas e doazóns, en 1907 a illa pasou a mans do rei Alfonso XIII, coa fin de que desfrutasen no seu tempo de lecer. Iso supuxo o abandono de Cortegada dos seus habitantes que se estableceron no Carril. Con todo, o rei nunca chegou a fixala como residencia temporal, ata o punto de que, entrado xa o século XX, pasou ás mans dunha entidade mercantil. O devir de Cortegada quedou sobre o papel de moitos documentos que o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra custodia nos seus fondos para a investigación e goce da súa historia.